15 alumnos veñen a integrar o novo curso de panadería que se comenzou en Toques e que se engloba dentro da rede Xiana. Este curso en concreto trata sobre panadería, é un proxecto que rematará en decembro. É un curso bastante longo que ten como finalidade que os alumnos poidan obter o certificado de profesionalidade que realmente lle sirva como unha ferramenta útil de cara á inserción laboral. Pareceme unha oportunidade de salida laboral interesante e o curso, eu é para completar tamén a miña formación porque estou facendo outro curso relacionado con isto. Todo está bastante, todo me gusta, eu sempre aprendes cousas que teñen importancia. Na primeira pregunta na resposta B, creo, non? Sí. A resposta B, lei de prevención. Sí, eu creo que as prácticas que nos van resultar máis amenas, porque o ser o práctico, pois sempre van as cousas máis doadas e máis, non sei, lévanse mellor, rendixe menos o tempo. Este curso vense a sumar aos xa existentes e englóbase dentro da prioridade formativa que dende o equipo de goberno de Toques queren ofertar para este concello coruñés.